sea, vamos a ver, a mí a que ti formulas pareceme moi interesante e coincidente con isto que estou dicindo, digo que a realidad é moi ampla, non? E que claro, e que as cousas se ven desde moitos puntos de vista e que pues, hai xente que leva estudando isto tamén desde moito tempo que di outras cousas. Pero bueno, o que quero decir é, e volvo ao que estaba, que os suevos veñen xa pois con unha pátina romana bastante importante. E a mí pareceme especialmente importante, comentaba ya a Felipe antes, como explicamos, senón, por exemplo, en todo este territorio da Coruña, en termos amplos, toda a toponimia, sen dúbida, xermana que hai. Bueno, vamos a falar da toponimia... Non, espera, deixame ver. O sea, gulfín, gulfar, non veñen de unha derivación latina, ni ningún viaxeiro, porque eso non cadra absolutamente en ningún camiño isto importante. O sea, isto é de alguén dese mundo que deixa o topónimo. Claro, a mí como arqueólogo, tamén, e tamén con rigor e con honestidade, tamén me sorprende o a escasa cultura material, por non dizer nada que ali queda. Agora, o que non dixe ser outra evidencia é que o topónimo está aí, e que o topónimo está aí. Non sei, que eu non digo que teña que ser precisamente o tipo suevo. Pudo ser un visigodo, non sabes, de máis tarde, cando se funda esta Santalla de Curtis, que son ademais da mesma familia que Sismundo, ou Sesgando, bueno, o que anda en Iria Flavia, non? Que ademais é tamén xermano. Ou pode ser tamén por este costume que temos os galegos de adoptar formas foráneas, non? Chamar os fillos Jessica, Jonathan, non? Entón, pues, chega un momento que lle chamas Gulfín. Bueno, pero neste caso non pode ser porque topónimo. Pero bueno, o caso é que vale igual como exemplo, e creo que é moi bon, o topónimo está aí e non hai isto cultura material. Pero, sin embargo, eso é unha evidencia. E na necrópolis que nos excavamos e espero que sigamos, que cadra perfectamente con todo isto que dís, bueno, pues perfectamente é unha en Cores, Ponte Ceso. Pero que excavaches, ese perdón, non está publicado ainda, non? No, pero bueno, é igual porque coincide con todo isto. Que todo este panorama que estamos dando das vilas que se dan toda a Península Ibérica. O sea, o atractivo que teñen as vilas para logo atraer este tipo de prácticas non pasa só aquí, pasa en máis sitios, o sea, non ten nada de excepcionalidade, non? Bueno, a ver, hai varios temas. Primeiro, o tema das sociedades xermánicas, o modelo das sociedades xermánicas, como faleu, chamase sociedades xermánicas, pero non ten contido ético, é dicir, iso ven un pouco da antropología marxista, que o modelo das sociedades xermánicas, o modo de producción xermánico, que é o nome que se lle deu, pero que non ten connotación étnica, ou sea, simplemente que deu ese nome. Dende a antropoloxía neoevolucionista chamase, por exemplo, xefaturas complexas ou xefaturas de clanes cónicos. O nome é un pouco, non é o de menos, non? Importante é o tipo de sociedade, o tipo de modelo que explica moitísimas sociedades históricas antropolóxicas. Por exemplo, explica tamén moitas sociedades atomedievais contemporáneas, o sea, que está aplicado, o sea, que ese é o modelo. O nome xermánico pode chamar error, pero non ten nada que ver cos povos xermánicos en sí mesmo, porque hai povos xermánicos que responden a ese modelo e hai outros que non responden. É unha cuestión de terminación antropolóxica. Despois, o tema da toponimia. Eu sou moi crítico co uso da toponimia, non só porque a toponimia, a ver, pode ser moi tramposa. Pode ser moi tramposa. En Francia, por exemplo, os traballos de Kazansky, en Francia, onde aparecen necrópolis merovincias, con enterramentos con carros, cabalos, correaxes reais, onde aparecen enterramentos de hostes xermánicas con toda a parafernalia militar, é dicir, enterramentos onde aparecen guerreiros con parafernalia militar, que dicir, que se enterraban ali auténticos contingentes armados que viñan de Dacia, ¿no? Que eran os visigodos. Nesa zona demostrouse que a toponimia non serve para identificar os asentamentos, porque os nomes herdanse, é dicir, o tipo de... hai un estudio de Díaz no que plantexe, eu penso que, con moita razón, que a inmensa maioría, por non decir prácticamente toda, a toponimia de orixe xermánica que aparece no noroeste ten orixe altomedieval, é dicir, xente que teña nomes xermánicos, pero que non tiña nada que ver culturalmente, coa xente que viu de máis aló do Danubio no mundo.
Iso é o tema, entón. Desde a miña perspectiva, se no resto de Europa, que está moito máis avanzado no tema das migracións bárbaras, asumen esa perspectiva, no resto de Europa occidental, mesmo no, coas migracións saxonas, en Inglaterra, todo iso, se nos queremos plantexar o contrario en Galicia, primeiro temos que ter moi claro o registro arqueolóxico. Temos que aportar probas en contra, é dicir, como que se todo mundo acepta unha cousa e ti queres dicir o contrario, a carga da prova está en riba túa, sabes? O sea, que eso, esa é a miña perspectiva. Bueno, despois o tema das villas romanas. Efectivamente, as villas romanas, o aproveitamento para facer sepulturas é algo moi común, moi común. Que ocorre? Bueno, hai outro investigador, José Sánchez Pardo, que é amigo meu, falamos moito deste tema e tal, el plantea unha cosa moi interesante que tamén se ve no resto da Península Ibérica, que a partir do século VII e VIII esta aristocracia, digamos, paisana, non rural, comeza a facer igrexas rurais, o que fai é imitar as formas romanas. O romano é prestixioso, é dicir, é como recoller o prestixio do antigo imperio. Entón, o que comeza a facer é coller elementos, todos os elementos romanos que pode que están en vilas romanas que levan 300 anos abandonadas, por exemplo, que seña, ou 250 anos e que aí están máis ou menos en pé, e reaproveitalos para facer as novas igrexas e novas estructuras. Na miña opinión, o emprego de vilas romanas como lugares de sepultura vai por ese camino. Por exemplo, en Inglaterra está o tema moito máis estudiado e tamén apúntase a que se reaproveitan as vilas romanas como elementos de prestixo. Aparte, seguramente, nese momento, as vilas romanas estarían ainda en pé, parte dos muros, ainda habría posibilidade pois, de reformar as estruturas habitacionais para crear pois, algún tipo de alpendre, de fallado, o que fora, onde crear un espacio funerario máis ou menos distinto. Entón, habría lento por ese lado. Que ocorre? Que nas vilas romanas, cando se excava estes períodos de abandono e reaproveitamento, hai que ter moito ollo, porque normalmente simplemente aparecen forados de poste, ou flanxas, ou cosas por estilo, cosas como moi pouco impresionantes, non? Entón, hai que, ese tipo de, no registro arqueolóxico, hai que comenzar a ter cuidado con esas cosas, en miña opinión. Sí, pero estou totalmente de acordo con o que decías. Sí. Sí, no, sin ánimo de cansar o auditorio, pero quería decir, bueno, decir tres cousiñas para cartro. Primeiro, a última e pola que empezo. A toponimia efectivamente é moi enganosa. Hai que ter moito cuidado porque é moi trampeira. Pero é verdad que é a primeira unha gran fonte de información para calquera estudio antropolóxico, arqueolóxico, etnolóxico, de todo tipo. Logo, que ao fío de do que se dixo, non son preguntas, son comentarios que se ocurren. Non? Hai que pensar que casi 500 anos antes de que chegaran os suevos, Xulio César na Galia se enfrenta aos suevos. Aparece o povo suevo con Xulio César. No século I antes de Cristo están os suevos, hai suevos na Galia. O famoso xefe Ariovisto, que todos traducíamos cando se traducía Xulio César nos centros de educación, un dos que salía todos os días era Ariovisto. Ariovisto era un caudillo suevo, non? E estamos falando de casi 500, casi medio século antes de que se empeza a falar dos suevos, no, como chegando a centros do imperio. Despois, cando se fala do cristianismo e do eremitismo, hoxe olvidamos aquí, e non nos lo perdonará, a Prisciliano. O papel de Prisciliano e o Priscilianismo, non tanto o Prisciliano como o Priscilianismo, seguramente, e hai traballos escritos sobre isto, seguramente tiene un papel fundamental no primeiro eremitismo do noroeste, polo menos do noroeste, senón máis, e na organización episcopal e na primeira organización cristiana. Claro, o que pasa é que os problemas que ten o pisciliano e o pisciliano coa xerarquía cristiana entón son moi grandes e non temos aínda unha visión cabal, penso, do papel que cumpriu ese pisciliano na organización e no tipo de eremitismo moi temprano, efectivamente, que se dá no noroeste. E por último, algo que a mí me remove na cabeza desde hai anos, é a presunta, posible, probable relación entre os castros